Hai aquí tabernas que son destas sinxebres que son aínda así parece que antiguas, non? Ao principio pareceralle algo raro, pero bueno, despois meterase no ambiente e animarase tamén a cantar. Despois de mandarlle un vasiño de viño, igual se anima, sí. Bueno, eso xa a ver como entona. Empezan a moverse aí os pés e a bailar así, seguro que vai ser un éxito. A de ondiñas veñen, ondiñas van. Se choven, deixa chover. Ai, os cantos de taberna, unha das grandes xoias populares do noso patrimonio musical. No Ribeiro, a tradición dos cantos é fonda e antiga. Por iso Silvia quere sorprender a Esperanza cunha inmersión musical ribeirá. Preparade as gorxas na casa. Música, mestre! De Cuncas do Son, un grupo de cantos de taberna composto por amigos con moito amor pola música. Forman parte da Asociación Música e Cultura de Galicia, toda unha institución do país con máis de 500 socios, unha dúcia de grupos e unha intensa acción cultural. Pero o máis importante, sempre cun sorriso por diante. Asociación de Música e Cultura de Galicia. As Cuncas do Son, Esperanza. Sabes o que son as cuncas? No. Son unhas taciñas onde se bebe o viño o ribeiro. Por algo certo. estamos no Ribeiro. Aí estamos. Yo nunca había estado en unha taberna gallega. Supoño que non os sabíades que viñades a un lugar onde se canta nas tabernas. Pero en Galicia, cuidadiño. Pobriña a localidade que non teña o seu grupo de cantos de taberna. Ai, que ben. Somos... Oye, herdeiros de grupos como podías... Bueno, no noso caso do Cuquiño de Velle. Cuida, o Cuquiño Esperanza... Seguro que en Madrid, ao mellor non os coitastes, pero debería de los coitar. Pero o Cuco non foi o primeiro. Non? O primeiro está nos nosos ancestros. O canto de taberna existiu sempre. É aquela música que se practicaba nas tarefas do campo, na seitura, na vendima. É a música... Cantábase? Sí, cantábase. Traballábase duro, pero tamén se cantaba. E é aquela música que facían os nosos bisavós, os nosos avós, cando iban á taberna a tomarlle unha cunca de viña. E aparte de xogar as cartas e todo eso, Esperanza, pois tamén cantaban. O galego é un... Que cantáis moi bien. Ai, moitas Oye, grazas. mi madre, que todavía vive y tiene 97 años, nos ha cantado a todos de pequeños la rianxeira. Pues nosotros somos 8 hermanos, íbamos muchísimos y siempre para que tenernos tranquilos y contentos nos cantaba canciones regionales. A ella lo que más le gustaban eran las jotas navarras, pero también sabía pues canciones hasta canarias, gallegas, y debía de tener un conocimiento de toda las canciones típicas de diferentes regiones de España. Esperanza Sabia. Sorprendeume moitísimo que soupera cantar a rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen de mar. Non te marques rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen de mar. Non te marques rianxeira, que te vas a marear.
los Aguirre Gil de Viedma cantamos sin parar. Descalquiña pola area parece unha rianxeira. Descalquiña pola area parece unha rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen van. Non te marques rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen van. Non te marques rianxeira, que te vas a marear. É o noso emblema. Ti vaste fora de Galicia? É o primeiro que cantas cando tes morriña? Ou cando estás así con amigos galegos fora da túa terra? E a rianxeira, a Virxen de Guadalupe, xa empezas plim, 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 plim. Ondiñas veñen, ondiñas van. Nos cantos de taberna o máis esencial sempre era a voz, era todo vocal. Por exemplo, pois eso, ter un acordeonista non era o habitual. Me hacen varias voces porque les he oído antes. Eu, por exemplo, eu recordo así que máis teño máis de botando a vista atrás do cantos de taberna é que a miña avoa pois tiña un bar. Entonces, claro, eu era ben pequeniña, pero estaba desexando que chegara os venres por ver o 1, 2, 3. E porque despois sempre se xuntaban pois algúns veciños do pobo ali tomando e cantando. Cando éramos mozos, cando éramos adolescentes e todo eso, e íbamos ás festas e ás verbenas, entre a festa e a verbena había un tempo que aproveitábamos para ir a un bar ou a unha taberna a comer algo para recuperar as forzas. Sí. Sempre cantábamos. Levadais os instrumentos para cantar ou collades no caso das festas e das tarefas do campo, os nosos antergos para tocar, para acompañar as voces, pois utilizaban os instrumentos máis insospeitados. Por exemplo, os sachos, as azadas. Os sachos valían para tocar. As botellas de anís, perdonadme a palabra, son cojonudas. Non para beber, Esperanza, para tocar con elas. Una vez vacías, después de bebérselas. Claro. Primero la vaciaban y luego era buen instrumento y además ellos estaban contentos. Cantar é moi bonito, pero tamén beber algo. ¿Queredes tomar algo? Hemos bebido, bueno, hemos estado en una bodega que es la favorita de Casal de Armán. Bueno. Que envexa nos estades a dar, Por que non nos invitastes a Vilxander das 4 da tarde con Bosco? Aí sí que cantábamos que nos estades dando unha envexa tremenda. Esperanza estaba feliz, Ela dicía, eu quédome aquí. Está enamorada da cultura, da arquitectura. Bueno, pero qué bonito es Rivadavia. Volver siempre que puedas. Aquí te recibimos con los brazos abiertos. Bueno, por aquí está la canción. Volver. ¿No cantáis esa? Galicia é receptora para todo o mundo. Galicia é especial, é receptora para todo o mundo. Todo o que ven para aquí en poucas horas se sinte como na súa casa. Temos que presumir do que servimos e do que valemos. Para eso somos os primeiros. Sí que sí. A verdade é que, que peña máis divertida. Bueno, justo, Esperanza xa se puso o abrigo porque teño que levala. Estamos moi contentos aquí escoitando esta maravillosas cancións de taberna, pero teño que levala para outra experiencia maravillosa de Galicia. Para nós foi tamén unha experiencia maravillosa vervos chegar, a toparvos aquí e esperemos que algún día que cantarades e que Esperanza saiba a rianxeira como a sabe. Pero eu non vos quero deixar marchar esi por esi. A despedida alegre. Vamos vos a despedir cunha peza e nada, que os Cuncas do Son están aquí para cantarvos cando faga falla. Esto parece San Fermín. Parece San Fermín. Parece 1 de enero, 2 de febrero. Lo mismo. 1 de enero, 2 de febrero. Esperar un ramadinho